E, bueno, despois fixestes, ao acabar as materias e tal, fixestes as prácticas. Fixéstelas na Fiscalía de Vigo, non? Sí. Contanos aí un pouco que tal foi, como foi, que fixestes, que non... A ver, basicamente o que fomos foi, houve un fiscal que se encargou de tutorizarnos, íbamos a mesma compañía, nada, íbamos con él, o sea, él, por exemplo, os fiscales o que fan é teñen o caso todo impreso e tal, e antes de ir a juicio, revísano inteiro, piden, o sea, escriben como a pena que eles consideran que deben pedir, porque, bueno, non sei se sabedes cal é un pouco a función dun fiscal. Non. Empezando por aí, claro. Non. Vale. O Ministerio Fiscal é como a parte dos juicios que defende os intereses públicos, defende o Estado e defende como o correcto. Porque ti, o sea, os delitos, sea cal sea, os delitos non atacan só a persona que atacan, sino que atacan a sociedade. Sí. Entón, ten que haber como un representante dos intereses públicos que pida unha pena. Isto é, o sea, alguén que quere ser fiscal, dereito. Sí. De feito, as oposicións son as mesmas para fiscal que para juez. Aprobas e decides onde queres ir. Pero eso, o papel do fiscal é moi importante por eso precisamente, porque defende sempre, nunca escoitastes o fiscal pide tantos anos e tal, pois pidos en representación dos intereses públicos. Va como un voto do público. Sí, exacto. Como digo. Como digo, chaval. Pois eso, entonces nos íbamos con él, que se chamaba Alejandro, e él, pois eso, antes de os juicios rápidos e fáciles, pois nada, eso, mirábamos antes, tal, non sei que, nos mirábamos con él decíanos, que considerades que se debería pedir para esto e tal, entonces íbamos así como, pois eso, vendo de forma práctica todo o que levábamos estudiado, e despois íbamos con él aos juicios, e vimos un montón de juicios, de, xo que sei, a maioría cousas leves, juicios rápidos, estivamos no juzgado de violencia de género tamén, que hai, non sei se ves por aí, un juzgado especializado en violencia de género. Sí, bueno, que te fixastes, non sei se o dixen, un curso tamén de violencia. Comentaste antes. Sí, entón fomos a ese juzgado tamén, vimos un pouco de todo, realmente vimos lesións, vimos pequenos hurtos, casos e casos, pero máis espectacular foi xusto a última semana que tiñamos de prácticas, que foi un milagre divino. Xusto a última semana mandounos un WhatsApp Alejandro, o domingo, creo que fora, o sábado, non sei, foi no fin. E dixéranos, chicas, para a semana, se queredes non estades comigo, que teño unha compañeira fiscal que vai levar o caso guai, que todo vai costar, non sei que, porque este non o levaba él, e fomos ca fiscal, ca outra fiscal, era un juicio por doble asesinato. De Soutomaior. Duraba, o sea, o juicio, normalmente os juicios son 15 minutos, Sí. 15 minutos, a min roubaron, non estuve, a min cando me roubaron o móvil, fun a juicio polo móvil, cando me hurtaron o móvil, fun a juicio polo móvil, botei 10 minutos, se os botei. Os juicios leves van... O sea, non é caso cerrado, non? Os juicios por delitos leves van pim. Pero este juicio durou unha semana inteira, mañáns e tardes. A mañán inteira, a tarde inteira. Horas. Cal foi a sensación que sentistes cando che mandaron un WhatsApp? Porque ao final... Non collías na culpa. Ao final, estou estudiando para isto, para hoxe. O mellor día da miña vida, fácilmente. Non, sí, fíxome moitísima ilusión. De feito, nós non tiñamos por que ir polas tardes. O sea, as nosas prácticas eran pola mañán solo. O noso horario de prácticas era pola mañán solo. Pero aí entra vocación. Voluntariamente, polas tardes tamén, sí. Iso foi moi interesante porque era un juicio por doble asesinato dun home que matou, bueno, contos así un pouco. Sí, contanos. Dun home que matou a súa irmán e a súa sobrinha. A súa irmán tiña 62 anos, a súa sobrinha 26, o sea, era xente sabe ainda. El vivía un pouco na precariedade. O sea, sábese que sí que xa había problemas familiares de antes e tal, el vivía apartado nunha especie de chavaliña, habitualmente tiñan problemas. Supuestamente, o día dos feitos, elas foron á vivienda de
como se chamaba? Miguel Gil. Vale, de Miguel, é que non me acordaba de nome. Foran á vivienda de Miguel, que tampouco lle quería chamar do asesino, que queda moi mal. Bueno, a ver. Foran á vivienda de Miguel a pedirlle supuestamente unha escaleira que necesitaban para non sei que. Vale. El, o sea, aquí hai dúas versións dos feitos. A versión que dá el é que se puxeron como agresivas, que unha levaba un sacho e outra levaba un machete, que de feito estaban ali, leváronos ali como pruebas estaban ali, chegueinos a ver, era a pistola tamén, que era unha 9 milímetros, creo, sí. Vistes as armas que... Sí, estaba todo eso, todo ali, levan todos postos, sí. Non se podía tocar, evidentemente. Ya, claro. Pero sí. Que morboso tamén, en plan, este es el arma. Pois presuntamente, según a versión de Miguel, elas levaban un machete e un sacho, puxeronse agresivas, entraron na súa chavaliña, empezaron a destrozar todo. El quixose defender e disparou. Esta é a versión dele. Non sei se me falta. E outra versión? Sí, bueno, teño aquí... Bueno, se queres sacaba de... Se me va a cousa, nada, a versión de máis oficial, polo que parece ser por todas as pruebas que hai, é que realmente pois era a seguinte, que a pedir a escaleira, o do sacho e o do machete non está absolutamente probado, porque houve moitísimas pruebas de ADN. Sí que é verdad que as armas estaban xunto aos seus corpos. Sí, enterrado. Pero sí. Non hai nada de ADN, non había ningún tipo de huella delas nas armas, non había ningún ADN delas dentro da chabola. O sea, se realmente elas entraran a destrozar, habería algún tipo de problema, non había nada. Entón, a versión máis oficial é que tanto que elas chegaron allí, pois, impúxose eso, el sí que se puxo agresivo, que lle dixo, o sea, ademais isto despois el declarou no juicio, declarou que estaba farto delas. Sí, eso era o que quería, porque un jurado le preguntó por qué no disparó al aire para ahuyentarlas. Él justificouse con mala suerte. Sí, aquí a explicación estaba harto delas. Estaba farto delas, dixenlle que se marcharan, non se marcharon, pum, pum. Sí, dixo literalmente pum, pum. Pum. Realmente, a defensa, antes do juicio, todos os abogados estaban xuntos, os da defensa e os da acusación estaban ali fora comentando e tal, viñaronnos falar, viñaronnos preguntar se éramos estudiantes, tal, e viñaron falar con nós. A ver, igual está un pouco feo decirlo, pero a abogada da defensa de él díxonos que non é moi complicado. Claro. É moi complicado. É que é normal. Pero a mí o que me extraña é, o sea, aquí no caso do, bueno, as declaracións e tal, as contestacións que daba ou as explicacións ou tal e como se narra aquí, polo menos parece que, bueno, tiña algunha discapacidade, pero despois das probas no caso e tal, como que non. No, o sea, eso estaba ali, o sea, as pruebas o que fan é pídenas a un perito, isto practícase sempre con anterioridade ao juicio, e despois no juicio o perito ten que ir a ratificar, o sea, a decir, eu fixen este estudio, e pasou isto, ten que explicarlo todo, nun lenguaje entendible para a maioría de xente e tal. Sí, claro. E supuestamente sí que tiña rasgos de personalidade paranoide antisocial, pero dentro da normalidade, o sea, rasgos paranoides ou de antisocialidade podemos ter calquera de nós, pero mentre este nun rango normal, entonces calificarono como imputable, o sea, ningún tipo de discapacidade tampouco. Claro, eu entendo, o sea, a pena como que era doble, o sea, por unha persona pola outra. Condenárono. É por tenencia ilícita de armas. Sí, claro, é verdad. Sí. Pero, claro... Porque esa é outra. O sea, isto calificouse como asesinato, porque vos sabedes a diferencia entre asesinato e homicidio. No. Claro. Igual habría que empezar por aí. Calificouse como asesinato porque... O sea, supoño que por premeditación ou algo así. Non está recollido a premeditación, pero ti podes basarte en que algo non foi en legítima defensa, porque ele dicía que era unha legítima defensa. Claro. Ti podes basarte en que algo non foi en legítima defensa se hai premeditación. Eu creo que neste caso tampouco había, simplemente foi pasou así un transcurso de acontecimientos. Sí. Pero que iba a decir eu?
que estábamos falando, dixestes. O sea, condena. O da o do homicidio e o asesinato. Eso, que un homicidio é un homicidio cando matas a unha persona, sin máis, non lle poñemos ningún apellido. E un asesinato é cando matas con alevosía, con precio, recompensa ou promesa. Bueno, explica a alevosía. Sí, explico todo ao final. Alevosía, precio, recompensa e promesa, ensañamiento, ou para facilitar a comisión de outro delito ou para encubrirlo. Ok. Aquí, a alevosía, hai distintos tipos de alevosías, pero ven sendo aproveitarse dunha situación de superioridade, xa sea atacando pola espalda, de maneira sorpresiva, que pode ter unha discapacidade vítima tamén. Por exemplo, pero para iso hai xa tamén agravantes específicas e tal, pero sí, pudera ser. Despois, a precio de recompensa ou promesa, basicamente, que che pagan por facelo, xa un secario. Ensañamiento é que ti poderías haber matado a esa persona sin a cantidade de daño que lle fixestes. O sea, Sí, claro, o sea, cando te cebas, entre comillas. Sí. O sea, que xa está... Por exemplo, se tes unha pistola e podes matar un tiro ao corazón, por que antes lle cortas as mans? Ou disparar as pernas, ou... Sí. Ok. E cal é a última? Nada, para facilitar outro delito para encubrirlo, espontáneos, exactamente. Pois aquí calificaron de doble asesinato porque se demostrou, porque houve pruebas de balística. Nada, que che quería comentar eso, de feito. Houve pruebas de balística e demostrouse que a distancia do disparo era compatible pois con eso, unha maneira sorpresiva, non unha amenaza, nin o que decía el de avisei nas tiro aire e tal. No. E que ademais que elas non sabían, non tiñan conocimiento de que el tuvera unha arma. Xa, é que aquí, de feito, houve un detalle que chamou a atención, que a máis nova, de 26 anos, tiña queimaduras na cara, o sea, da distancia corta ca que disparou. A quemarropa. A quemarropa, sí. Pois sí. Entonces, ao final, calificaron eso como asesinato. Outra cousa importante que se me quedou por decir, o sea, que me parece curiosa, que ao final isto sí que é moi chulo e tal, pero pareceme guai falar do Tribunal do Jurado. Porque o Tribunal do Jurado non será, é algo que sí que é super peliculero tamén, que ti en España ao final non estás tan acostumbrado a verlo, porque a maioría de delitos son juzgados por un juez. Bueno, sale no caso Asunta tamén. Sí, claro. Chegas unha carta e jodes, te vas. Efectivamente. Por exemplo, eu creo que eu tería suerte, o sea, tería que presentar igual, pero eu creo que a mí me recusaría. Porque ali, o sea, para o Tribunal do Jurado, para que se entenda, utilízase só en certos delitos. É como unha forma de facer participar a sociedade do sistema judicial. Entonces, seleccionas 20 personas do censo da provincia e esas 20 personas teñen que presentar ese día. Isto é como a selección, teñen que presentar sí ou sí. E despois desas 20 personas elígense 9 e 2 suplentes. O que pasa é que hai un proceso moi largo tamén, que isto tamén o vimos inteiro, por iso leva tanto que se un juicio destas características. Hai un proceso bastante largo no que están todos os abogados presentes, Ministerio Fiscal, juez e tal, e van facendo preguntas a cada persona e podenche recusar, que significa que che eliminan do jurado. Sí, que non vas facer, non sei, non vas formar parte do jurado. Neste caso, votaron a xente por moitas razóns. Por exemplo, isto circunscribíase á provincia de Pontevedra. Entón, unha das preguntas que facían era eres de Soutomaior? Claro. Xente de Soutomaior, fuera. Tes irmáns? Porque era un caso de, claro, o sea, matar a súa irmán. Entón, iso a nivel emocional pode influir. Isto ten que ser o máis imparcial posible. Preguntaban, tes irmáns? Moitas preguntas así. E unha das causas de recusación a veces é que estudies dereito ou disciplinas relacionadas. E a ti, por que non? Porque supoño que por estudiar criminología me votarían. Pero, o sea, ti fostes. No, o sea, eu fun, pero como estudiante, claro, eu fun como un público, non fun como non fostes, se quixeras ser verdad, non poderías. Claro, no. Sí, pero eso, ademais... O sea, ti tes irmán... vale. Claro. Pero eso, ao final iso quedaronse con 9, e de feito creo que recusaron, só poden recusar 4 personas a defensa e 4 personas a acusación. Recusaron todo, o sea, 8 personas. Joder.
Xa, a ver, é que son características moi... É super interesante tamén todo o proceso. Que guai. Porque ao final a xente, eso vai no juzgar, o sea, vai no estar dentro. Por iso tamén os peritos teñen que explicar todo super fácil. Claro, hai xente que... Porque hai xente da calle, o sea, do día a día. Non hai xente profesional. Claro, claro. O mellor o lenguaje que utiliza tan técnico, dirache, non se entende, non? De feito, eu creo que moitas veces moitos abogados fallan un pouco en este tema porque teñen tanta labia e tanta leria. Claro. E ao final falan, non te enteras de nada. Claro. Sí, amén. Pero bueno, era moi interesante tamén. Non sei se teña algunhas notas sobre o caso, tamén non sei se nos queda algo. Ti considerades que queda algo por falar do caso? No, eu estaba vendo aquí o caso e estaba bastante completo. Mira, unha cousa tamén que estudiaron nas pruebas psicológicas, que isto que contado creo que non está en ningún medio de comunicación, eso, estudiaron todas as características de personalidade e tal, e tamén ti normalmente despois dunha, o sea, está probado que despois de unha legítima defensa tes algúns síntomas, pode que tes algúns síntomas de tamén, pero tamén o mellor de trauma, sabes, o sea, algún tipo de muestra de que eso foi algo emocionalmente fuerte para ti. E aquí, nas pruebas, decían que non tiña medo, que non tiña reaccións vivenciales anómalas, que non tiña embotamento mítico de estar como que estás en un... Sí, cando algo te impacta tanto que estás tal, pois nada, nin remordimientos, nada. Ya. Eso, o do ADN que teño contado por unha distancia corta... Pero é unha persona que sin discapacidades intelectuales ou tal, sí que tería, ¿no? Como? Unha persona, en plan, que non tuvese algunha... Si fora en legítima defensa, sí. Claro, que este é o tema. Claro. É no que se basaron para rechazar o da legítima defensa. Okay. A defensa... Claro. Metía un eximente por eso. Por legítima defensa. E o que utilizaron para tumbarlo foi isto.